Boas noites, falamos de deportes. No noia Portus Apóstoli Pizarro e Dani Colorado deixan de vestir de branco. Desta maneira, ambos deportistas pechan as súas respectivas etapas no Club Noias. Dous dos nomes propios das dúas últimas tempadas do Noia Portus Apóstoli non continuarán no primeiro persoal noies na próxima 2021. Juan Pizarro chegou ao Club Branco en Xaneiro de 2019 para chegar á experiencia e o pouso necesario para lograr unha salvación que parecía difícil de conseguir. Oxe, xogador e club pecharon a súa relación, un curso en medio despois no que o madrileño se gañou o agarimo a efecto da súa afección a base de garra, compromiso e goles espectaculares, sendo peza fundamental nesa permanencia e no curso recentemente terminado, no que ademais foi segundo capitán do equipo. Nese espazo de tempo, vestindo a camiseta do Noia, o peche de 37 anos tomou parte en 36 choques na segunda división, atopando portería en 20 ocasións, o que o converte no segundo máximo realizador da historia do club na categoría de prata. A eses números hai que sumarlle tres goles máis en Copa Galicia. Ademais, Dani Colorado tamén abandona o Noia Portus Apóstoli, co seu nome como do xogador con máis dianas en segunda división na historia do club con 29 en 51 partidos, o que ademais o o segundo con máis choques disputados de branco. Durante as súas dúas tempadas de estancia no club, ya que ademais anotou cinco goles en Copa do Rei e dez tantos en Copa Galicia, e de mesmo xeito que Pizarro, o pivote tamén se fixou un oco no sentimento da afección noiesa. Tendo o club agradecen ya ambos todos os servizos prestados e desexanlle a maior das sortes tanto no terreo persoal como a profesional.